Somos a única lingua que, por exemplo, non ten ningún xornal diario escrito na súa lingua. É certo que temos xornais electrónicos, é certo que temos un semanario como Sermos Galiza, que saen outras revistas tamén en galego. Mas non acontece noutra lingua só española. A única lingua na que non se pode sacar o carné de conducir, porque efectivamente non é posible, porque non está traducido o código de circulación. O cal, mesmo se nos fan alguma... Hai un tempo anunciaba o goberno de Feixó que asinaba un convenio para fomentar que a xente sacase o carné de conducir en galego. Moi ben, díganos como. Se fomenten isto de saca o carné en galego, moi ben, non está traducido o código de circulación, a pesar das peticións reiteradas por parte do movimento social e tamén institucionalmente, non por parte do Bloque Nacionalista Galego, non está traducido. E así a listaxe de ausencias é enorme, é enorme. Entón, a pregunta é: que facemos aquí? A dúbida é: por que estamos vivos? Porque se nunha situación de tal nivel de desamparo o galego continúa vivo, que acontecería en realidade se houvese unha política de mínimo amparo, de mínima protección, cando menos daquelas persoas que individualmente, como dereitos individuais, queremos desenvolver a nosa vida no noso idioma? A resposta é clara. E os primeiros que o saben son os que desenvolven esta política lingüística que estamos a padecer. Que non é unha política lingüística, como ás veces se di, unha política lingüística errada, non? Ou unha política lingüística insuficiente. Non, non. Que na desenvolve sabe o que fai. Como no chiste este do Carrabouxo, que seguro que viste, non? Nuestra política lingüística é un éxito, di un señor coa maleta da Xunta. Pero o galego perde falantes. Pues por eso. Exacto. Esa é a cuestión, non? Non é algo que sexa, ai, mire, isto é como en Casablanca, non? Ai, pero aquí choca, non? Non lles causa sorpresa. Non lles causa sorpresa. Desde logo, non é tampouco inocente que varios dos principais responsables da política lingüística do goberno do Partido Popular sexan persoas que se autodenominan sociolingüistas. Porque saben moi ben o que están a facer. Tanto eles como os seus asesores, non? Saben como é a política necesaria, efectivamente, para desconectar do doente.